Un conto, María, sempre nos gusta, sempre che gusta, mellor dito, Bueno, recomendar a os todos, a ti contos. tamén che gusta, Ay, non? sí, Pois desde logo. logo. E ademais este é moi singular nos dibuxos, eh? Bueno, son ilustracións de Óscar Villán, o libro titúlase O dragón que non botaba lume e o autor é Carlos López. Pois Carlos López, como nos podes dir que un dragón non bota fume? Se non Bueno, bota en fume, non é un realidade, dragón. non, non, temos que aclarar, o dragón sí que botaba fume, pero o fume utilizaba todo para cousas malas. Entón, o propio lume, pois un día fártase e arranca, colle as súas maletas e di, marcho, porque a mí só me utilizas para cousas E malas. marcha a buscar outro E dragón. marcha. Entón, claro, o dragón di, bo, non hai ningún problema porque vou me apañar, vou a buscar outro tipo de lume. E entón vai probando distintos tipos de lume. E hai distintos tipos de lume. Ai, ai, xa che digo eu que sí Vamos que a hai. adiviñar os distintos tipos de lume que pode haber e os que pode utilizar un dragón. E ten un formato que parece de viñeta. Gústame, e ademais é moi especial, é moi singular, que xa o Sí, dixen antes, un este dragón, dragón, un dragón diferente. Desde pequeniños, non? Sí, Desde nenos desde pequenos, os que pequeno, lle sí, podemos podes, ler sí. o conto, os que empezan a ler, e como non para os pequenos maiores, aos que nos gustan tamén estos contos ilustrados, que son sempre moi, moi agradecidos, dun momentiño moi, moi grato. E que sempre aprendemos algo con eles. Pois xa saben, un dragón que se quedou sin lume para todas as idades.